A chegada de Cristóbal Colón e da súa tripulación sobre a nao Santa María deron o tiro de saída o día de Colón en Poio. 2 días de festa coas rúas de Combarro totalmente engalanadas e ateigadas de veciñanza e visitantes. Unha cita que ademais cada vez conta con máis implicación por parte do tecido asociativo de Poio. É das edicións onde máis colectivos do Concello participan, onde existe moitísima animación e por iso nos queda animar a todos a que veñan aquí a Combarro a disfrutar do Día de Colón e sobre todo agradecer a todos os colectivos e participantes a este éxito que ten esta 13ª edición do Día de Colón en Poio. O ambiente medieval encheu Combarro de xente nas 2 xornadas festivas, un evento que reivindica a teoría da orixe galega do navegante e que para a economía local supón un gran revulsivo en tempada baixa. Así, a celebración deixa un impacto máis que positivo na economía da zona, con establecementos completos. Por un lado, defender esa teoría do Colón galego, do Colón de Porto Santo, do Colón de San Salvador, e por outro lado, en temporada baixa, buscar con este evento un desarrollo socioeconómico para o noso concello. Sabemos que en este caso que a hostelería está colgando o cartel completo, que son moitas as reservas e sobre todo moito ambiente que se disfruta nas rúas e nas calles. Bailes medievais, animacións musicais polas rúas, propostas infantís, tiro con arco, exhibicións de cetrería e esgrima medieval ou unhas xustas son algunhas das variadas propostas que lle deron forma á programación desta edición. Falábamos cos organizadores que desde o seu inicio do Día de Colón foi o venres de máis participación, decir, un ambiente moi importante e xa hoxe a xornada fuerte o sábado, desde a mañán xa, tanto tiro con arco, exhibición de cetrería e xa tarde o prato forte como é a xusta medieval. Mundo Nores, fundador de Vides Novas e unha das persoas que participaron e se implicaron dende os inicios na celebración do Día de Colón, foi o encargado de dar este ano a lectura ao pregón.